Melchor, Gaspar e Baltasar tomaron boa nota de todas as peticións, pero sempre hai algún rezagado que se lembra a última hora de aquilo que desexa. Por iso, dende as casas, ás veces, teñen que botarlle unha man ás súas maxestades. Máis ou menos, foi un pouco experimento porque non pediron nada en concreto, que son moi pequeniños, entón penso que lles gustará. Parece que sí, tamén pásame como a ela, é moi pequeniño, aínda non pide nada concreto, pero bueno, hai 3 días que di que quere unha guitarra, así que nada, guitarra. Non teño moi claro aínda que vou comprar. Todavía non o tes moi claro? Nada, un regaliño pequeno de última hora. E para un neniño pequeno? Sí, para unha sobriña. Sí. Que la pide xa ou de momento non pide? Bueno, pediu máis por Papá Noel e agora o que lle toque. O que lle toque, sorpresa, non? Sí, sorpresa. Hoxe estivemos na xoguetería Dindón, quenes ano tras ano saben que estes días son de moito traballo. Sí, estos días sí, Papá Noel estuvo un poco parado, en general todo el comercio se quejó de eso, la venta en internet aumentó también, pero bueno, estos días muy bien, la verdad, mucho movimiento, mucho trabajo, bien. Son de moito traballo, xa que tal e como nos indican estas profesionais, en Pontevedra somos moito máis de Reis que de Papá Noel. Sí, el doble a lo mejor o más, incluso más, sí. En este Nadal, os regalos máis demandados nas xogueterías son os seguintes. Tienes la Helio L, que es la muñequita esta que tenemos ahí, el Hatchimal también, los bebés llorones, depende para qué edad, pues tienen éxito diferentes cosas. Hay muchas cosas agotadas ya desde Papá Noel. Incluso hai cousas que están esgotadas dende Papá Noel. A lo mejor el Monopoly electrónico, cosas así más nuevas que salieron este año, de eso ya nada. Cosas que van a catálogo, por ejemplo, de eso casi nada, ya cosas para niñas de uñas, cosas de todo. Na xoguetería saben que nestes días as familias teñen que botarlle unha man aos Reis Magos. Son os días de máis vendas do ano. Sí, los dos últimos días, ayer y hoy, son los que más. La gente siempre espera última hora, siempre queda algo. Os nenos poden dormir tranquilos, que Melchor, Gaspar e Baltasar, de seguro, se portarán moi ben nesta noite máxica do ano.